estamos todos moi nerviosos e moi nerviosas. Queremos saber quen é o gañador ou gañadora de Bailamos, pero queremos saber quen vai ser o próximo bailarín ou bailarina da París de Noia, así que cando queiras. Pois, no nome de toda a miña formación, queremos recalcar que, ante todo, todos vós sodes increíbles. A final foi dun nivelazo que non podemos expresar de outra maneira. Calquera de vós estaría á altura, tanto uns como outros, á altura de traballar con nós ou con calquera outro artista, formación ou que sexa, pero sí que é certo que nós este ano queremos cambiar o formato, queremos cambiar a nosa forma de traballar, as nosas costumes. É certo que estes últimos anos levábamos un mismo rol. Este ano creo que necesitamos unha persoa en especial. Creo que podemos dicilo todos xuntos á vez. A persoa elexida para ser compoñente de París de Noia é Matías! Matías, por favor, vente para aquí. Bueno, dígovos unha cousa. Matías entrou neste programa, estabas traballando nunha panadería. Estabas traballando nunha... Sei que deixache o traballo porque querías centrarte en Bailamos e non sabes a alegría profunda que me produce que despois de deixar o traballo na panadería poidas cumplir un dos teus soños. Muchas gracias. Así que parabéns. Gracias, chicos.